O noso pincho chamase bancal e é un ravioli recheo de pulpo e queixos galegos e está emplatado nunha tella da alfarería tradicional de Niño de Águia e nel mezclamos colores como é característico da paisaxe típica de outono na Ribeira Sacra. A que acaban de ver é unha das tapas que opta a ser a mellor de Galicia no campeonato que se celebra na Ribeira Sacra no Mosteiro de San Pedro de Rocas. Participan uns 40 cociñeiros e cociñeiras de toda a comunidade. Búscase a orixinalidade, a rapidez e, sobre todo, potenciar os produtos locais. En apenas 15 minutos, estes cociñeiros e cociñeiras deben preparar un petisco orixinal e saboroso nas cociñas improvisadas deste mosteiro de San Pedro de Rocas, no corazón da Ribeira Sacra. Unha roca de sifón, ou sea, un bizcocho de roca de sifón, temos a almeja, temos unha caldeirada de nécora, ca caldeirada fixemos unha mermelada e incorporamos con crujiente de alga. Maragota que limpamos, desespiñamos, damos un toque de salazón, de afumado, e, bueno, aquí vamos a representar o que é unha tarde de San Martiño, digamos, na casa de miña abuela. Tapas e petiscos que evocan emocións e sentimentos que teñen que chegar tamén aos corazóns e os padais dun xurado que deberá puntualos. En que sean unas raciones de tapa y de pincho, no irnos al concepto de plato, que sea algo elaborado, que defiendan el producto local, sobre todo, y que sea viable a la hora de llevarlo a cabo en un bar, en una barra. Nesta cuarta edición do Campeonato de Tapas e Petiscos de Galicia búscase a promoción dos nosos produtos e dos nosos cociñeiros, pero tamén defenden a cultura do tapeo. No es para saciar el apetito, es para estar con los amigos, para comer algo mientras tomas un vino, una cerveza, un refresco, lo que quieras. No corazón da Ribeira Sacra non podía faltar un petisco chamado bancal sen glute, apto para celíacos. É un ravioli recheo de pulpo e queixos galegos e está emplatado nunha tella da alfarería tradicional de Niño de Águia. O lugar o Mosteiro de San Pedro de Rocas non foi escollido ao azar, queren enxalzar a cultura, a paisaxe e a gastronomía dun lugar que é firme candidato a Patrimonio Mundial pola UNESCO.